Hola. Hola, boa tarde. Que tal? Moi ben, encantado deste proxecto de ter acabado de estar con vos hoxe aquí. Pois agora imos de facer algunhas preguntas profesionais. Moi ben. Como empezastes? Como empezaste coa pintura? Pois mira, a verdade é que foi a miña primeira afición. Desde pequenísimo, desde que eu me recordo, estou pintando, primeiro con lápices máis pequenos e pouco a pouco con proxectos máis grandes. Ao final, bueno, pois, adiqueime a través de exposicións e de outros colectivos a presentar o meu traballo, estudiei Belas Artes e hoxe en día pois, fai 15 anos que dedico profesionalmente a isto. Que lle pareceu facer o noso mural? Ostra, un placer. Non se pode dicir máis, un placer. Estou encantado de que haxa xente como a vos que desde tan pequeno tiña unha iniciativa tan grande, unha forza de vontade para poder crear proxectos que de outra forma son imposibles. Se non é por vos, isto non existiría. Como eres capaz de hacerlo tan igual al original? É práctica. Eu creo que todos tedes un certo interese, un gusto artístico, igual que o teño eu, entón é sinxelo. Como lo pasastes mientras que hacías o mural? Bueno, paseino contentísimo, moi mollado tamén, pero moi ben, moi contento. Eu estaba sendo consciente de que participaba dunha historia que implicaba o concello, aos rapaces do cole número 1, e bueno, pues para min iso me daba forzas para todos os días levantarme e con ganas a cabalo. Xa que che parece un proxecto tan bo, gustaríache que máis colexios tiveran esta iniciativa? A verdade é que sí, é unha iniciativa super, super boa, tanto para os alumnos e alumnas, como para min, como para os veciños, como para todos os peregrinos que han pasado por aquí e que xa se sacaron un montón de fotos. A ti que te pareció o resultado do mapa? Bueno, o resultado é o que vos decidistes facer. A mí me parece unha iniciativa moi boa. O que vos propuxestes, aí está marcado. Eu só fui unha man que o fixo en grande. Moitas gracias. Houve xente que, por exemplo, que te veo a decir, por exemplo, os veciños que moi bo traballo, outros que foron a decirte que non sei, por que estás facendo isto, tal, que te veron a replicar por que estás facendo e cousas así. Bueno, a verdade é que desde o primeiro día tivo moi boa acollida, porque era unha zona que estaba un pouco embarullada de pintadas, estaba moi mal coidada. Desde o primeiro momento houve unha aceptación moi boa, a verdade é que me deron os parabéns en moitos idiomas de toda a xente que pasou por aquí do camiño, a máis de todos os veciños que viven por aquí, estaban todos encantados. Pois sí, xa que moitas gracias. Que a consellera de patrimonio díxonos que había aí antes un grafiti debaixo do que acabas de facer ti. Uh-huh. A persona que fixo ese grafiti que nos dixo a consellera que tiñas un pacto entre grafiteiros que naide podía facer o grafiti por riba do outro, veate a decir alguna cousa, enterouse de que tú estabas facendo isto, non sei. Uh-huh. Sí, non hai problema. Normalmente, bueno, no grupo de xente que se dedica tanto ao grafiti como aos murais, pois hai unha especie de código, digamos, igual que hai entre todos os sectores. Entón, bueno, se ti pintas unha cousa que é de calidade superior a que había antes, pois esa cousa ten o dereito e o respeto de quedarse aí. Contame. Como me levou só tres días? Pois levantándome ás 8 da mañán e dándolle moita caña. Eu a verdade é que estou acostumbrado polo traballo que fago a murais de gran tamaño, entón, bueno, a práctica tamén te fai mellorar e ir avanzar máis rápido. Cantas horas facías diariamente facendo este mural? Os días de chuvia, menos, pero normalmente entre 10 e 12 horas diarias. Con pausitas así para comer, para falar coa xente que pasaba, que era moita. Pois sí, 10 horas imos poñer de media. Algún peregrino preguntou que estabas a facer?
Sí, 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 preguntaron en inglés, preguntaron en francés, preguntaron en italiano, preguntaron en alemán, preguntaron en japonés. Pasó un montón de gente muy curiosa porque, claro, es una propuesta que es difícil de atopar. Alguien que faga este tipo de cosas en colaboración con los chavales. Y la verdad es que toda gente a que le expliqué el proyecto, pues, bueno, están muy contentos de poder verlo a medias y de poder ver una iniciativa como esta en funcionamiento. Ojalá se anime más gente y podamos rehabilitar muchos espacios y reconvertirlos en, bueno, humanizarlos, digamos. Sí.